Na rúa, a loita continúa. Avances importantísimos que levamos conseguido nos últimos anos, gracias á mobilización social, gracias a un enorme sacrificio por parte de moitos traballadores e traballadoras, gracias a ter posto incluso en moitos casos a arriscar as nosas vidas. E non hai máis que ver a cantidade de traballadores e traballadoras, de dirixentes sindicales, de dirixentes obreiros que teñen perdido a súa vida neste debate por mellorar as súas condicións de vida e de traballo, como eso, en poucos anos, poden tirárnolo abaixo por decisións en institucións e de partidos políticos que non están ao servicio dos nosos intereses como clase. E agora o que é moi importante que todos e todas transmitamos nos nosos centros de traballo a repercusión dese acordo, a gravidade dese acordo, e denunciemos principalmente o papel das centrais UGT Comisos. Por iso aí na entrada tiñades a campaña que estamos desenvolvendo na actualidade, que este dítico informativo moi claro, moi explicativo da repercusión do acordo das pensións, e é importantísimo que fagamos chegar esa información aos compañeros e compañeras nos nosos centros de traballo. Por que non se fala de controlar os movimentos especulativos do capital, esta economía especulativa que é a causa fundamental da crisis económica na que estamos? Por que non se fala da necesidade de crear unha banca pública? Si queremos realmente que cheguen os recursos ás empresas, ao tecido productivo, ás familias, eso só se pode canalizar a través dunha banca pública. A banca privada está a coller os recursos que lle aporta o Estado para seguir especulando con eles nos mercados financieros. Pero imaginarvos que sea ese convenio a nivel estatal e logo, a maiores, que cada unha das empresas de cada sector se poida defender por si mesmo. Empresas pequenas, cada un distinta, donde hai un delegado, donde non hai, donde son uns de comisións e do GT, outros donde está a FIGA. Imaginarvos a disparidade, a diferencia que pode haber, que se pode producir ao largo do tempo entre unhas empresas e outras. Entre moitos obxectivos que figuran do programa programáticos da CIGA, hai dous que eu quero resaltar nestes momentos. Un deles que di que temos que camiñar hacia modelos de organización social e económica moito máis xustos e moito máis humanitarios, que polo tanto temos que superar o capitalismo e camiñar cara a un modelo de organización social que lle chaman socialismo. Está tan denostado polo poder. E iso non o decimos por unha cuestión de ideoloxismo. Decímolo porque realmente, se a clase traballadora queremos ter garantía, queremos ter estabilidade nas nosas condicións de vida, é fundamental que construamos modelos económicos e sociais que sexan favorables aos nosos intereses. Por lo tanto, é fundamental construir un marco de decisión donde nós mesmos poidamos decidir o que ali se trata e o que nos beneficia e o que non nos beneficia como clase. E polo tanto é fundamental ter un Parlamento galego soberano con competencias para decidir en materias fundamentales, materias básicas como son as políticas fiscales, as políticas financeiras, as políticas económicas, as políticas laborales, as políticas sociais, que iso hoxe a nivel competencial non temos competencia, sigue tendo a competencia a nivel legislativo o Parlamento Español. Por iso é tan importante aquí falar de cambio de modelo e falar abertamente de socialismo. Teremos que ver como se construye ese socialismo. Hai diferentes maneiras de chegar. Experimentouse moitos países do mundo. Desgraciadamente, non chegou a consolidarse. Ora, iso non quere dicir que iso non siga a ser un objetivo básico da clase traballadora. El día 27... paró mucha más gente de la que ellos querían. Porque firmar la pasividad social exige no solamente no convocar huelgas, ni convocar movilizaciones, exige impedir que otros las hagan. Y ese es el papel que han firmado, erigirse en gendarmes de que los demás no sigamos luchando. Y el 27 de enero no fue así. El 27 de enero hubo huelga general en Galicia, hubo huelga general en el País Vasco, pero hubo miles de trabajadores que salimos a la calle en el Estado español.
En Madrid, cerca de 12.000 personas estuvimos a punto de llegar a las Cortes, cosa que impidió la policía. En Barcelona, más de 10.000 trabajadores y los compañeros de los autobuses hicieron huelga y más de 10.000 se dieron a la calle. Hubo compañeros en Valencia y en otros puntos. Y todo bajo el mismo lema: la solidaridad con vuestra huelga y los compañeros vascos, la lucha contra el pacto social y contra el pensionazo.